mostraré a continuación la loita que empezamos hai meses na denuncia das condicións de traballo infrahumanas e retomamos as movilizacións porque Coern incumpre o compromiso acadado coa CIGA de sentarse a negociar unha mellora das condicións de traballo dos autónomos dependentes. Neste nome, cooperativa de traballo asociado, só hai unha verdade, o traballo, o resto é unha gran mentira. Mentira que agocha unhas condicións que nos fan volver ás do século XIX. Sen xornada de traballo, sen salario certo, sen vacacións, con baixas laborais disfrazadas de baixas por enfermidade común, con ritmos de traballo infernais, sen posibilidade de sindicarse, sen poder protestar ou se non chega unha sanción, sen indemnización por despido, sen nada. Coñecemos por compañeras da planta Coern en Ourense que ten habido compañeros e compañeras que se desvanecen o seu posto de traballo debido ao forte ritmo de traballo imposto. Esta é a realidade de Servicarne, esta é a realidade do grupo Coern. Na CIGA levamos o tempo combatendo esta situación. Levamos a feito asambleas, paros, manifestacións, denuncias na inspección de traballo, denuncias no xulgado, reparto de panfletos, mocións nos concellos, no Parlamento galego, etc. E seguiremos. Servicarne é unha empresa catalá que se rexe pola Lei de Cooperativas de Cataluña. En Galicia existe unha Lei de Cooperativas propia, máis avanzada que a de Cataluña, que lle permitiría a estes traballadores e traballadoras cobrar os salarios que rexen na empresa usuaria. Pero o goberno galego mira para outro lado, e semella que o problema non vai con eles. Segue tendo todo sentido o que dende a CIGA vimos solicitado desde Allanos. Un marco galego de relacións laborais e a competencia exclusiva en materia de traballo e saúde laboral para o noso país.